A min me chaman Antonio da Quinta. Eu nacín en Mos, o que che decía de en Pereiras. Cando vin aquí para Sauceda, vin para a Quinta de Pegullal. En Porriño se abriu unha oficina de extensión agraria. Agora creo que non existen xa. E entón viñeron uns señores de Madrid, dous ingenieros, e bueno, como eu estaba na Hermandad, se dirigiron ali para que lle informáramos de algún local. Efectivamente, foron e tal, trataron e bueno, abriron ali a oficina. Entonces, unha vez que xa estaba a oficina aberta, me dicen se quería ir con eles, ou sea, estar porque facía falta un administrativo. E accedei, falei con uns amigos que tiñan tamén os fillos ali, e bueno, fixemos a asociación de pais. Eu estuve fui o primeiro presidente, e estuve en dúas, creo que sí. A asociación de veciños, pois, ben, creín que era necesario, e tamén falei con uns amigos que eran socios, temos que facer algo aquí, e bueno, fui o primeiro presidente tamén da asociación de veciños. En unha parroquia sempre hai algo que facer, ou nun concello, ou, bueno, sempre hai algo que facer. E fomos reunindo socios, pagaban unha cuota e siguen pagando, ou seguimos pagando, para o sostenimiento da asociación. Comprouse un terreno, foi o principio, donde temos o local social, a asociación de jubilados. Agora non pertenezco a ninguna, son jubilados, son socio e tal, como a de veciños, pero non a miña actividade. Están os 85 aí. Agora dedicámonos, por exemplo, a muller e eu, o das camelias, que cousa mellor habrá que ter flores, non? Pa min, pa outros dirán que ganancia lle sacas, pero disfruto con elas. Bueno, entonces plantamos as camelias, a muller e eu temos unha boa parte de camelias, a exposicións, levar as exposicións, cando hai, ainda agora vamos, as exposicións por aí en varios concellos, aquí en Sauceda tamén, bueno, expoñer as nosas flores.